O Club Náutico de Portosín acolleu o acto de sinatura do convenio para o irmanamento desta entidade co Liceo Marítimo de Bouzas. Ambos os dous clubs inician así un camiño conxunto no que intercambiarán accións sociais e deportivas. O acordo foi suscrito a pasada tarde entre os presidentes de ambas as dúas entidades, ante numerosos representantes das súas xuntas directivas. Pues para nosotros el hermanamiento con el Liceo Marítimo de Bouzas es una alegría, porque supone poder buscar sinergias en sociedades que viven la vela y los deportes náuticos con la misma intensidad, con mucha cantera, con muchos niños en ambas sociedades, y que creo que puede aportar a ambos masas sociales pues beneficios de poder convivir tanto la vela como las propias sociedades en cada momento. Nada, para el Liceo Marítimo de Bouzas y para mí como presidente de esta entidad es un honor el hermanar con el Real Club Náutico de Portosín, sobre todo para lo que representa en esta zona de las rías gallegas, ¿no? O, bueno, como paso fundamental de esta junta directiva, que es el de realizar hermanamientos con clubes importantes como es el Real Club Náutico de Portosín. Ademais, a organización de actividades conxuntas, a posta en marcha deste acordo supón que as súas sociedades disfrutarán do uso das instalacións nas mesmas condicións que os seus respectivos socios, aos que se lles aplicarán tamén descontos nos servizos que ofrecen os dous clubs.